Existiu grazas e, ademais, foi con bastante diferenza a forma máis usada desde os inicios do idioma e tamén a que se documenta máis nos textos medievais. E esta é a razón pola que a norma aposta pola súa restitución, porque é a nosa forma histórica, xa que gracias non aparece ata contra o final da Idade Media e despois é certo que se vai estendendo pouco a pouco xa na lingua moderna, pero moi probablemente por influencia da lingua de contacto, por ser a forma coincidente co castelán. Por iso é importante recuperar grazas, que ven do gratia latino, o mesmo ca graza ou desgraza, e todas elas presentan a evolución esperable nas palabras patrimoniais, que son as que están desde máis antigo na lingua. Todas as patrimoniais, o i desta terminación tia vaise transformando e acaba desaparecendo, dando como resultado za. Por iso de pigritia temos preguiza, de cupiditia cobiza ou de presentia damos en presenza. Só se mantén o i desta terminación nos cultismos, por exemplo, en noticia, ledicia ou farmacia, porque estas son palabras que entran xa bastante máis tarde na lingua e están expostas a un menor tempo de evolución, transfórmanse menos, quedan máis parecidas ao étimo latino. En definitiva, que é case unha cuestión de xustiza histórica recuperar grazas porque é sen dúbida a nosa forma máis propia e máis tradicional.